Prenderon a últimos de julio. E a miña nai, pois, en agosto, viñeron buscar a casa unha noite. Papá estaba preso, e viñeron a casa, estábamos unha hermana máis xove que eu, estábamos dormindo e viñeron a petar a porta. Preguntando se era a casa de José Rodal, xa má dixe sí, pois venga. Miña nai baixou, e baixou así coa camisa de dormir, pois dormir un mandilón por encima e descalza como estaba, así. E cando chegaba baixo, porque nos dormíamos arriba, cando chegaba baixo, xa sabe, dos falangistas e un guardia civil, e dille, acompáñenos. E mamá dixolle, pero onde me llevan? As 2:30 da mañán. Es que llevamos para dar una declaración. Y dice mi madre, a esta hora, usted pase.